ten ante o Barcelona un dos partidos máis atractivos pero máis duros da temporada. Estivemos cos escudeiros de Moncho Fernández, Gonzalo Palmeiro e Víctor Pérez para coñecer o traballo que fan debullando o xogo do rival. Neste caso, o xogo que prepara Xavi Pascual. Baixo a superficie do espectáculo hai un labirinto de vídeos onde os adestradores buscan saídas. Nos intentamos un pouco prever que estará preparando Xavi Pascual neste momento, vendo que cousas nos saíron ben no partido de ida e despois que cousas tamén pois non fixemos tan ben ou por donde o Barcelona nos puido atacar. Exemplo da análise, o bloqueo e continuación do xigante Tomic. Non tanto continuaba interior, vale, para onde tiñamos preparadas as axudas, senón que facía máis este stop, non? Esta continuación aquí máis ben corta, eles atacábanos co xogador desde a esquina. O tempo Gonzalo analiza os 4 últimos partidos do rival. Monta vídeos, debuxa, pensa e despois con Moncho falan cos xogadores. De forma que tampouco se lles encha dunha información e despois non van a poder asimilar. Así traballan nesta liga particularmente dura no técnico, no físico e no táctico. Todos os equipos teñen debilidades e nós temos virtudes. Entonces, bueno, ao final o obxectivo de todo isto é salir cun plan de partido. Contra o Barcelona, 2 minutos malos poden supoñer perder o partido. Moncho Fernández estaría disposto a asinar os 67 puntos recibidos no partido da primeira volta. No aspecto defensivo, os santiagueses non están agora moi finos. O Obradoiro afronta a chegada dun dos pesos pesados no momento máis baixo da temporada. Dos 10 últimos partidos gañou 2, e iso que Baczynski, que volve a resentirse esta semana das costas, segue a ser o máximo anotador da liga. Pues posiblemente xa uno dos anos onde máis anotamos, onde tenemos máis puntos por posesión, pero claro, defensivamente nos está faltando. E nos está faltando poquito. Vamos a ganar máis partidos, pero sempre que mejoremos defensivamente. Os problemas físicos minguan o equipo e os que saen do banco non ofrecen o esperado. Los que salen del banquillo tienen que salir con otro espíritu. En estos últimos partidos no hemos estado bien. O Barcelona e o Laboral Cucha enfrontanse esta noite na Euroliga, rival de Liga e rival de Copa do Obradoiro. O Barça ten tanta bagaxe ofensiva que hoxe podemos ver situacións que non aparezan o domingo. No Palau quedaron 67-57. Firmas ahora encajar que el Barça tamén ten 67 puntos, sí. O Barcelona perdeu en Santiago a temporada pasada, pero esta só caeu na última xornada contra o Valencia en a cancha do Baskonia. O Obradoiro buscará mañá gañarlle ao Barça no Sar por terceira temporada consecutiva. Un Barça que chega tras caer onte na Euroliga. Moncho Fernández pensa que a defensa do seu equipo debe ser a chave antes de Xavi Pascual. Este Barcelona é o máis anotador da era Xavi Pascual, o que máis anota nos últimos 15 anos. No Obradoiro estudian minuciosamente os seus movimentos de ataque. Saben que para ter opcións, a defensa vai ser clave. Somos capaces de mejorar a nosa defensa. Vamos a mejorar. Nuestra defensa mejora teniendo menos pérdidas, siendo mejores en el rebote y siendo mejores en el uno contra uno defensivo, sin ningún tipo de dudas. La última referencia para Moncho Fernández e o seu corpo técnico é o partido da Euroliga que xogaron e perderon contra os blaugranas fronte ao Laboral Cucha. Posiblemente seña o equipo que ten un maior número de situacións ofensivas. Para gañar, o Obradoiro vai necesitar de todas as axudas posibles. Adivina esta asegurada. Imos ver que cara lle queda mañá a Xavi Pascual. No te pierdes el partido del próximo domingo.